Tal, buenos días a todos. Bien, simplemente antes de comenzar con lo que sería a tipología de proyectos, los temas de financiamiento, únicamente afondar un poco, no comentaba por Marcos, ¿no? Qué hay que saber antes de la propuesta. Nos manejamos no únicamente para grupos de investigación, pensado también pues, en empresas o otros sitios de organizaciones. Unha especie de preguntas, non? Aí tendes un pouco de... Se temos unha estrategia para os próximos anos, se temos identificado que sería a nosa situación futura en termos de oferta de tecnolóxica, de servizos ou de produtos, se temos clara ou temos unha política de I+D, se sabemos de xestión da innovación, se sabemos de resultados, sabemos de patentes de protección, de explotación... Se coñecemos fontes e programas de financiamento de I+D, se temos socios, se son proveedores, clientes, colaboradores non españois, se temos vontade cooperativa ou colaborativa, primeiro se non somos freelance, gustanos facer todo a nos mesmos, o matiz entre cooperativa e colaborativa, bueno, pode ser un pouco difícil, ¿no? Pero cooperativa é un pouco queremos traballar para acabar un objetivo común e colaborativa traballamos para que nos paguen para que outros consigan o seu objetivo. Un pouco sería a diferencia. E logo se temos superado o problema do inglés, ¿no? Xa miran de parte das respostas é que sí, o horizonte 2020 para nós. Xa miran de parte que non, coñemos a porta, como decía Marcos, e nos vamos. E se algunhas sí, algunhas non, pois aí estamos. Tenemos que facer algo para poder participar, pero cousas xa teremos feitas, ¿no? Quería recordar tamén ou lembrar un pouco unha das diapositivas que puse o outro día tamén para, antes de empezar, saber a que nos enfrentamos, non? Comentaba Marcos que o Horizonte 2020 surte de moitas aportacións e, por exemplo, aí abaixo hai unha estreliña que pon aí a PAC, non? A Política Agraria Común, que tamén influe no Horizonte 2020, e cando digo influe no xeito de que, no senso de que a PAC de repente saca un documento de objetivos, de programación, onde di que preto de 4.000 millóns de euros desta política agraria común teñen que adicarse a investigación, ¿no? E entón vemos que o presuposto do que sería o reto social 2 de alimentación, investigación mariña, bioeconomía, pois pega un estirón nos fondos disponibles respecto ao sétimo programa de cadro, ¿no? Que pasou? Bueno, pues pasou que directamente a PAC non os 4.000, pero 3.000 millóns os meteu no Horizonte 2020. E iso quere dicir que a PAC vai estar vixiando. O sea, a xente que falla a política agraria común vai estar vixiando que no reto social 2 de bioeconomía, alimentación e tal, haxa topics e haxa proxectos que teñan que ver cos seus objetivos. É dicir, que traten non só investigacións mariñas, non só acuicultura, senón tamén agricultura, gandería e todo o que ten que ver coa PAC. Co cual, non se queremos presentar propostas a este reto social 2, debemos saber o que está no programa de traballo, pero debemos saber o que está influindo no programa de traballo. Por exemplo, a PAC, ¿no? Que en día PAC, pues día Dirección General de Sanidade e Saúde, a Dirección General de TICS, a Dirección General de Empresas, que son excelentes, son estruturas da Comisión que están na elaboración do Horizonte 2020 que logo van a estar vixiando que os seus intereses están tamén representados, ¿no? Entón, antes de meternos de cheo coa proposta, temos que saber un pouco que hai detrás, ¿no? No mesmo senso, de onde sale un topic, ¿no? Esa liña concreta do programa de traballo onde di reducción de descartes das produccións acuícolas, de onde sale? O programa de traballo está feito por, ou por lo menos o borrador está feito por funcionarios da Comisión que non saben de ciencia ni de tecnoloxía, ou saben pouco de ciencia e tecnoloxía, ¿no? É lo que está aprobado polo comité de programa onde están os representantes nacionais, ¿no? Que moitas veces tampouco saben de ciencia, saben os expertos, pero representantes non, ¿no? Entón, como se forma ese programa de traballo, ¿no? De onde sai? No, pues, hai un comité científico asesor, o sea, cando en vez Bruselas chama unha serie de xente para que aporte a súa opinión sobre un tema, están os directorados da CE, da Comisión Europea, a Dirección General de Sanidade, de Empresas, de Comunicacións, hai determinadas necesidades políticas, mandatos políticos da Comisión, directivas concretas en determinadas áreas, congresos e seminarios científicos, saen resultados, saen publicacións, a Comisión está pendente do que sae de aí,
asociaciones estratégicas de investigación, decía Marcos, das plataformas europeas, por supuesto, o sea, a visión da industria, tanto a visión do, digamos, da ciencia, cos congresos, como a visión da industria nas plataformas, ¿no? Resultados de proxectos xa rematados ou en marcha, es decir, dan un paso máis no estado de arte, pois a partir desde aquí hai que financiar o que queda, investigacións en marcha, aportacións da comunidade científica en xeral, consultas públicas, miles ou centos de fontes, ¿no? Entón, se queremos facer unha estrategia, temos que estar un pouco pendentes de onde pode escoitarse a nosa voz, ¿no? Dicía Marcos, unha vez que sale a convocatoria, ou é moi típico dicir, ¿no? É que en Bruxelas hai moito lobby, ¿no? Está complicado que logo a proposta se xa financiada e tal. Sí, pero o labor do lobby, a tarefa do lobby, remata moito antes de que sale a convocatoria. O sea, cando sale a convocatoria xa non hai nada que facer. Papel do lobby de influencia está moito antes, está na definición dos programas de traballo, participando de algún xeito para que o noso tópico estea presente ou polo menos saibamos o que vai estar presente, ¿no? E logo tamén un pouco afondando tamén no que dicía Marcos de un pouco de quen é quen na comisión, non na comisión a nivel estructural, funcionarial, a dirección xeral, o officer que tamén podría ser válido, ¿no? Pero sobre todo nestas dúas ou dous tipos de entidades que están un pouco influindo de xeito claro no Horizonte 2020, non? Temos o que son as que se chaman PPPs, as alianzas público-privadas, vale? Aquí temos organismos públicos e industria, pero neste caso controlados e gobernados pola comisión, non? Son unha serie de asociacións que van a estar presentes ao longo do todo o Horizonte 2020, incluindo topics nos programas de traballo. Pero a comisión está aí presente, está xuntando os esforzos da industria, da comunidade investigadora, e ten, pois, por exemplo, en temas de materiais, pois, fábricas do futuro, edificios inteligentes, procesos sostibles de producción, vale? En enerxía, materiais energéticos, en transporte, vehículos verdes, infraestructuras do futuro, buques, en TICs, pois, a 5G, robótica, fotónica, en seguridade, pois, marítima, non? Entón, este tipo de asociacións están definindo unha serie de retos do futuro, unha serie de asendas, e van a ver, van a incluir no programa de traballo de todos os anos ao longo do 2020 topics nas convocatorias. As convocatorias para nós, para os usuarios, serán as estándar, é dicir, convocatoria de materiais, habrá unha serie de topics e algúns deles que virán pois, de fábricas do futuro. O sea, a xoite de participar é igual, pero se estamos aplicando a un topic que tenga marca de fábricas do futuro, o normal é que vayamos ao foro, ás asendas, á estructura de fábricas do futuro, e saber un pouco máis do que están a facer para saber un pouco como orientar a nosa proposta, non? E logo un paso máis son as JTIs, as Iniciativas Tecnolóxicas Conxuntas, nas que xa vemos que a comisión pon unha serie de cartos do Horizonte 2020, a industria pon outra serie de cartos, constituíse unha empresa independente, que é esta JTI, vale? Esta JTI o que fai é, digamos, ocupar o lugar da comisión para sacar as convocatorias. Ten a súa propia estructura, saca as convocatorias, xuntando os cartos da comisión e xuntando os cartos da industria, co cual os cartos disponibles para facer investigación son maiores, hai máis cartos disponibles, pero son eles os que, dun xeito externalizado, e, por suposto, respetando as normas da comisión en termos de avaliación, transparencia e demais, sacan un pouco as convocatorias avalian con expertos independentes e logo sacan as liñas, ¿no? Entonces, aparecerán igual no portal do participante, pero xa non é a comisión directamente quen xestiona estas convocatorias, ¿no? Igual hai en transporte pois asesar de fabricantes, de operadores de Clean Sky de fabricantes de transporte aéreo, vai haber unha de transporte ferroviario, pilas de hidróxido en enerxía, medicamentos innovadores en saúde, un pouco unha xuntanza de todo o que había en TICs para materiais electrónicos e demais, e unha de que sería de bio-based industries, ¿no? de industrias da bioeconomía, vale. Bueno, eso é importante saber un pouco tamén onde nos movemos, ¿no? Cando hai un topic, que hai detrás do topic para poder facer esa estrategia de participación.
Bien, tipos de proxectos. Vale, comentábamos outro día e lembramos tamén para os que non estabades, non? Básicamente, dous instrumentos fundamentais, dous instrumentos colaborativos, dous tipos de proxectos colaborativos: proxectos de investigación e innovación e accións de innovación. Estarán presentes en todo o pilar 2 e pilar 3, o temas de liderazgo industrial e de retos sociais, vale? Proxectos de investigación e innovación incluen máis parte de investigación e algo menos de innovación. As accións de innovación incluen pouco de investigación e moito de demostración, validación e innovación, non? A partir de 2015, unha acción especial de innovación, que será Fast Track to Innovation, con xa prácticamente aplicación ou replicación rápida no mercado, non? Non está vixente para 2014, a comisión tenta, ou vai tentar que saia no 2015, non? Logo, despois eses dous elementos fundamentais, ou instrumentos fundamentais, as axudas do ERC, do Consello Europeo de Investigación, proxectos individuais baseados únicamente na excelencia para diferentes etapas investigadoras, Starting Consolidator e Consolidator Advance, proxectos de 2 millóns, 2 millóns e medio para unha única entidade, realmente para un único IP, ¿no?, que se acolle nunha entidade. As accións María Escolar Curie, tamén no pilar de ciencia excelente, poden ser accións en rede para formación en rede de predocs, poden ser accións individuais, vale, mobilidade dentro de Europa ou cara fora de Europa de volta, accións de intercambio, accións de cofinanciamento de programas de mobilidade, vale. Sempre no pilar 1 e sempre baixo o paraugas das accións que sempre se chamaron Marie Curie, de mobilidade, talento, atracción e captación de investigadores, de personal investigador. Logo tiñamos o instrumento PEME, que é un instrumento pensado ad hoc nas pequenas e medianas industrias, pequenas e medianas empresas, perdón. Son o 99% do tecido industrial europeo, incluso o 92% son micro PEMES, o cual, digamos que a Comisión tenta facilitar a súa participación neste tipo de programas con un instrumento con bastante menos burocracia, moito máis sinxelo e máis pensado para o seu tamaño, unha adaptación dun instrumento que xa está funcionando leva tempo funcionando en Estados Unidos, vale? Tres fases: unha primeira fase de validación da idea, unha segunda fase, digamos, de desarrollo, desenvolvemento ou posta en práctica da idea innovadora, e unha última fase de financiamento a introducción comercial, ¿no? Capital risco, investimentos e demais. Aquí as PEMES poden ir en solitario ou poden estar formando un consorcio de PEMES, ¿vale? A idea, entre que estén en solitario, pensade que estamos a falar de Programa Horizonte 2020 e que ten que ter un impacto europeo, ¿no? Entre que sexa unha única PEME que presente a proposta, non pode ser para solventar un único problema seu e crecer, digamos, no seu mercado nacional, ¿no? Tería que servir para internacionalizarse ou desenvolverse ou poder poder logo replicar a súa investigación noutras partes de Europa, ¿no? E por último, as accións de apoio e coordinación, que son as accións que financian todo o que non sexa I+D+I no Horizonte 2020, vale? Asendas estratégicas de investigación, redes, workshops para compartir resultados, seminarios para superar a atomización da investigación en determinado campo, todo aquilo que non leve aparellado directamente I+D+I financiase a través das accións de apoio e coordinación. Ben, a Comisión é moi cachonda. Ten unhas ideas, ás veces parecen uns tipos moi serios, pero son de un sentido de ironía bastante, bastante importante. Entón, para este programa, decidiron utilizar unha nomenclatura que utiliza a NASA nos seus proxectos, ¿no? Entón, fala do TRL, Technology Readiness Level, como
nivel de posta en marcha de una tecnología o de preparación de una tecnología. Entonces, tenemos ahí lo que decía Marcos de ese Val da Morte, ¿no? Un poco entre la mitad de esos nueve estados de la tecnología, ¿no? Un poco conocimiento de ciencia básica, pues en los tres primeros, ¿no? Se lembrades no RC, además de ayudas individuales, Starting, Consolidator, Advanced, había una posibilidad de crear proof of concept, ¿no? Para probar o validar una tecnología, pues sería pues o estado número 3. Pues luego, validaciones en laboratorio, validaciones en condiciones de mercado, demostraciones en laboratorio, en condiciones de mercado, tecnología completa y misión exitosa, ¿no? Pues, hablamos de la NASA hablan de misiones, ¿no? Entonces, digamos que la comisión FISEU, esta terminología de NASA, por lo menos nos retos, no en todos, pero en los programas de trabajo de liderazgo industrial, la parte de TICs, de nanos, de biotecnología, sí que aparecerá la convocatoria, digamos, o TRL, ao que queden chegar co-proxecto. Van detectar, o sea, non únicamente a tecnoloxía o tópico onde hai que investigar, pues, próxima xeración de móviles 8G. Entón dirán, vale, queremos que investigues sobre esta tecnoloxía, pero que ademais que o teu proxecto remate nun TRL de 7, nun TRL de 5, nun TRL de 8. É dicir, que este suficientemente validada ou demostrada ata chegar a este punto, ¿no? Entonces, volviendo un poco atrás, en esos instrumentos que manejábamos, pues los proyectos de investigación e innovación van a estar normalmente en un TRL entre 3 y 6. ¿Vale? Y las acciones de innovación entre 5 y 8. Digamos, las primeras tienen más de investigación y un poco de innovación, las segundas tienen menos de investigación y más de innovación y validación, ¿no? Y se supone que este Fast Track to Innovation pues será un poco de 6 a 9, ¿no? De postas ya prácticamente en el mercado. As accións do pilar de ciencia excelente seguen sendo accións de movilidade e ciencia básica. Como moito no RC podemos chegar a ese estadio 3 de prova de concepto, como moito. O instrumento PEME, como é un pouco decisión das PEMES, pois elas escollerán onde se quedan, pero o normal é que cheguen tamén a TRLs moi elevados. E as accións de apoio e coordinación, como son en investigación, pois tampouco se aplica esta nova nomenclatura, non? Pero sí quería contarvos que se vemos agora o programa de traballo, pues, por exemplo, de tecnologías TIC, sí que aparece, aparte da definición da área temática, do impacto a conseguir, aparece, hai que chegar a un TRL de 6 ou de 5, ou entre 5 e 7, pues, que sabéis un pouco que se refira a este maravilloso gráfico, a maravillosa idea da NASA, ¿no? Como vedes, a comisión non inventa nada novo. Estamos collendo o instrumento PEME dos americanos, estamos collendo a terminoloxía da NASA, estamos collendo as aportacións da comunidade científica. Decía ao principio, un funcionario que está en Bruxelas non sabe de ciencia, nin sabe de tecnoloxía. Sabe a quen preguntarlle, pero non sabe de ciencia. Ben, elexibilidade. Bueno, hai que ver, cando o noso proxecto é elexible, cando podemos, polo menos, pasar o primeiro filtro de dicir, non traballamos 4 ou 5 meses para que nada máis chegar, pois non se voten a proposta, non? Hai que ver requisitos mínimos de consorcio, número, procedencia, tipo de entidade. Sabemos que o número mínimo son 3 entidades de 3 países diferentes, pero a convocatoria pode alterar ese número, co cual, antes de poñerse a redactar, ou polo menos antes de rematar, comprobar que ese número mínimo sigue sendo 3, e non 4, 5 ou 8, vale? Procedencia, hai que ver se a convocatoria marca que obligatoriamente temos que tener socios de determinados países, por exemplo, moitas veces son socios europeos e non europeos, comentábamos outro día, pois, proxectos de pesca no Mediterráneo, pois, incluirán a socios do norte de África, proxectos de doenzas tropicais incluirán a socios probablemente sudamericanos, asiáticos e africanos, entón, ver e asegurar na convocatoria e cumprir esa accesibilidade e tipo de entidade. Pode haber convocatorias que marquen que como mínimo un 20% se son PEMES, ¿vale? O que obligatoriamente que levar empresas no consorcio. Entón, hai que asegurar non só o número, sabemos son mayoritariamente 3, senón tamén
la procedencia y el tipo de entidad que pide la convocatoria. Luego, asegurarse también de cumplir los plazos y formas, ¿no? Plazos que sea convocatoria fecha a 5 de la tarde, hora de Bruselas, pues tienen que llegar a 5 de la tarde, hora de Bruselas, ¿no? Tienen que llegar a través de aplicación informática. Por lo cual, si esperamos hasta 5 menos 5, igual está saturado y no entra. Nos enviamos a 5 menos 5, pero no entra hasta 5 y 10. A comisión da igual. Tienes 4 meses. Aunque no entra en la aplicación hasta 5 de la tarde, no entra. Vale. Con lo cual, digamos, al horario de cómo se pueden hacer reenvíos, pues por lo menos el día antes fallo el envío como está, y si tienes que retocar el último día, pues intentarás meterla, pero por lo menos que algo, aparte fuerte, esté ya metida en la aplicación, ¿no? Y luego forma. En determinadas convocatorias, la comisión marca que esta parte de memoria, como moito, 30 páginas. Vale. Pues 30 páginas. Hasta ahora, la comisión estaba un poco recomendándolle a los avaliadores que o que pasara las 30 páginas que non avaliaran ou tiña unha marca de auga de inválido ou algo así. Agora a idea é que se pasa 30 páginas xa non é lexible, vale. Moitas veces digamos que os usuarios quixaban ser que non, é que a pasalo a PDF cambiou o tamaño, non sei que, en lugar de 30, vale, pero mellor asegurarse que son 30 páginas. Logo, ver tamén se a convocatoria marca unha obriga de presuposto subvención mínima ou máxima. Vale. A idea é que no Horizonte 2020 non sexa así. O sea, no séptimo programa Marco sí que había convocatorias que marcaban presuposto máximo 8 millóns, presuposto mínimo 2 millóns. A idea é que o Horizonte 2020 non se funcione deste xeito, funcione como recomendable, non obrigatorio, pero recomendable, ou pensamos que este topic, chegar a este nivel de TRL, pode ser conseguir con proxectos de 3 millóns de euros ou entre 3 e 4. Vale. Non será tanto unha obriga, pero por lo menos estar atentos ao que din. Vale. E, por suposto, calquera outro tipo de requisito específico que marca a convocatoria. Por exemplo, sabemos que en determinados instrumentos, pois no RC, hai uns requisitos previos de lisibilidade, o sea, os starting teñen que ter a tese doctoral entre 2 e 7 anos antes da data da convocatoria, o consolidator entre 7 e 12 anos, as probas de concepto son só para proxectos xa aprobados, o sea, para calqueira, nas accións de mobilidade individuais é para o que se chama investigadores experimentados, é dicir, doutores ou que poden acreditar 4 anos de experiencia, teñen que cumplir a regla de mobilidade dentro do programa Marie Curie, é dicir, non ter vivido ou traballado no país ao que van máis dun ano nos últimos 3 anos. O que se pretende é a mobilidade, é dicir, moverse de España a Alemania, de Italia a Turquía, de Francia a Estados Unidos e volver. Entón, o que teñen que cumplir é que non estar, se me movo de España a Alemania, non ter vivido ou traballado en Alemania máis dun ano nos últimos 3, para que se xa lexible, porque se non se cumpre esa norma xa nin siquiera valían a proposta, o sea, calquera outro tipo de criterio concreto, ¿vale? de lesibilidade que marca a convocatoria o instrumento. O financiamento. Dicíamos, simplificación respecto ao que había antes, a idea é un único proxecto, unha única tasa de financiamento, con esa excepción para entidades non-profit, ¿vale? Que sempre van ao 100%. Non temos o cadro o segundo tipo de acción e de entidade. ¿Vale? Para non-profit, se hace esa accións de investigación, accións de innovación ou accións de coordinación, 100%. Para os profit, pues, 100% en accións de investigación e coordinación e 70% nessas accións de innovación máis preto do mercado e cunha idea de que en 2-3 anos podan sacarse a réditos comerciais ou beneficios comerciais das súas investigacións, innovacións ou desenvolvementos. Os custos indirectos para todos tamén 25%. Entón, que custos incluímos? Bueno, facemos o presuposto por custos totais. Vale? É dicir, a comisión di que para hacer o presuposto de 2020 hai que ter en conta
todos os custos do proxecto. Tanto os que se producen por estar no proxecto, é dicir, a contratación de novo personal, as viaxes para reunirnos en Francia cos socios, os traballos de campo, os equipamentos que merquemos, todo iso, por suposto, pero que ademais temos que tamén considerar como custo os recursos que xa temos e que empregamos o proxecto. O personal propio que temos na entidade, os profesores da universidade, os técnicos do departamento de máis de da empresa, que xa están contratados pola empresa, pero que van a dedicar pois, unha porcentaxe do seu tempo, un 10, un 15, un 20, ao proxecto, son un custo para o proxecto. O 10, o 15, o 20 da seu custo salarial, da súa nómina, forma parte do presuposto para o proxecto de 2020 e vai ser financiado a esas cantidades de 100% ou 70%. Tenen unha parte de financiamento de custo de oportunidade. ¿No? Está no proxecto, non está en outras cousas. ¿No? Podía estar en outros proxectos, podía estar pues, nunha PM facendo as tarefas típicas do día a día que xa comen todo o tempo das PM. ¿No? Entón, ese tempo tamén é financiable. Logo, volvemos a ironía da comisión e os cachondos que son, introduciron que para o Horizonte 2020 había unha posibilidade de incluir como custo de personal unha especie de bonos ou remuneración adicional por participar en proxectos únicamente para entidades non-profit e cun máximo de 8.000 euros ano. ¿No? Entón, nos, cando vimos isto, lle preguntamos á comisión. Entón, podemos facer sistemas de incentivos conforme as entidades non-profit premien ao seu personal que se presenta a proxectos europeos. Sí, pero con matices. Vale. Cales son os matices? Saberedes que guai. Os matices son este sistema de recoñecemento, de bonos, de remuneración adicional, primeiro, ten que estar establecido dun xeito digamos, normativo. Ten que haber unha normativa específica, ten que haber unha, a través dos estatutos, regulacións ou normativas da entidade. Ben, non teria por que ser un problema. Segundo, a cantidade desta remuneración adicional ten que ser fixada de xeito obxectivo nesta normativa. O sea, non pode quedar a discrecionalidade pois, do investigador principal, do vicerreitor de turno ou do responsable de asuntos económicos. Non? Bueno, e a terceiro, que ten que estar digamos, vixente e ser aplicable a calquera tipo de proxecto de investigación independentemente da fonte de financiamento. Non únicamente proxectos europeos, sino que ten que ser unha normativa que se aplique tamén pois, a proxectos nacionais, a proxectos autonómicos e calquera outro tipo de proxecto de investigación. Non? Entón, claro, realmente, por lo menos a nivel universitario, é bastante complicado cumplir esta normativa. Non? A comisión di, pues, un caso no que si admitimos isto, pois que os profesores se lles pague únicamente por dar clase e que haxa pois, un 10% adicional cando fagan investigación. O sea, en que universidade pasa eso? O sea, que universidade ten a súa estructura salarial que únicamente se paga por dar clase cando realmente a figura dun profesor, docente e investigador, non? Ou non sirve nin sequera ter o que temos ni que os profesores poden, o profesor investigador pode cobrar nos contratos artigo 83 da LOU, non? Mira, xa temos unha normativa que permite cobrar, xa, pero nin está nin sequera regulada canto se pode cobrar, os máximos pode que sí, pero non a cantidade exacta, está únicamente enfocada para proxectos ou contratos con empresas, co cual, digamos que, ainda que estamos, seguimos aí, loitando coa comisión para que intentar que nos aclare que o que sí valería para incluir este 8.000 euros ao ano de remuneración adicional, de momento non vai ser posible, vale? De momento. Ben, ademais de personal, outros custos directos, vale? Viaxes, fungibles, provisión de servizos, equipamento, vale? Equipamento sempre coas reglas de amortización e porcentaxe de uso, é dicir, se un equipamento ten unha vida útil de 10 anos e o proxecto dura 5 anos, a comisión vai nos pagar o 50%. Vai dicir, vai haber 5 anos, no que ese equipamento vai estar funcionando para outras cousas, non para o proxecto. Vale? E quen decide a vida útil dos equipos? As institucións.
no seu plan contable teñen especificado como a cantos anos se amortiza cada tipo de equipamento, ¿no? Igual, a comisión di siga todas as normas e amortiza según todas as normas habituais. Ben, subcontratacións, vale, son posibles, digamos, de labores científico-técnicas non claves, vale, porque supón que as claves as ten que facer o consorcio, vale. Por exemplo, nun proxecto de socioeconomía, ¿no? De que facer unha enquisa, pois, o valor, o, digamos, a tarefa clave é deseñar a enquisa e interpretar os datos, e a tarefa non clave pois, é facer o traballo de campo de porta a porta ou chamada a chamada, ¿no? Eso podría ser subcontratado, podría ser totalmente pagado, sempre cando, digamos, o consorcio fixera o deseño e a interpretación da enquisa, ¿no? Logo, custos incurridos por terceiras partes en favor do beneficiario. Isto ten que ver, sobre todo, en España con dous casos. Fundacións universitarias, que en moitos casos levan a asistencia económica de contratación de personal adicional, de compra de equipamento e demais. En teoría, o beneficiario é a universidade e o que fai o gasto é a fundación, é un terceiro. Pero como o gasto que fai a fundación é para poñer esas persoas ou ese equipamento a funcionar na universidade, sería parte do presuposto, non hai ningún problema. E outra parte, outro caso de terceira parte, serían as unidades, digamos, mixtas de investigación, ¿no? Institutos biomédicos, centros en conxunto co CSIC, onde non hai un CIF propio desa unidade mixta, están a participar pois dous centros distintos, poñendo persoal en común e poñendo recursos en común. Entón, un deses centros iría como beneficiario e outro como terceira parte. E os dous poderían ver reembolsados os seus custos. Ben, outra novidade é que o IBE que non se poida deducir pasa a ser reembolsable. Cira, todo agora, o IBE nunca era parte do presuposto, sempre había que sacalo. Agora, xa nosa entidade non fai declaración de IVA soportado, IVA repercutido, non pode deducir ou facer contas con Facenda de canto IVA paguei e canto recaudei. Se non podemos, o IBE é reembolsable. Se facemos esa declaración, pois xa fastidas contas con Facenda. E por último, nos obrigan a facer unha auditoría externa, por tanto, non la pagan. O sea, se temos que facer é un custo do proxecto, e únicamente hai que facela cando a subvención en base a custos directos supera os 325.000 euros. Se non chegamos a subvención, non hai que facer auditoría. Se chegamos, hai que facer unha única auditoría ao final do proxecto. Da igual que cheguemos a 325 ou a medio millón ou a 3 millóns de euros. Únicamente unha auditoría e ao final do proxecto. Entón, rápidamente, para poñer un pouco de cara a todas estas normas, non? Temos un exemplo dun proxecto pois de 3 anos, non? No que o persoal propio, o persoal xa contratado pola empresa, pola institución, presupuestámoslo en 100.000 euros, contratamos persoal por 200.000, viaxes e fungibles pois 30.000 euros, servizos menores, catering, publicacións e demás, 30.000 euros. Logo temos unha subcontratación gorda, ¿no? De análisis de mostras feitas por un externo de 50.000 euros, mercamos un microscopio que vale 30.000, co cual a amortización, pois, no caso da universidade, fai xa 10 anos, co cual únicamente poderíamos incurrir 9.000 euros. E logo temos unha auditoría que presupuestamos en 2.500 euros que aínda non sabemos se imos ser que facelo ou non, ¿no? Vamos a ver os cálculos do presuposto e da subvención. Ben, entón, custos directos sumamos o persoal propio, máis o persoal a contratar, máis os viaxes, máis os servicios de catering e publicacións, máis análise de mostras, máis a parte da amortización de equipamento, máis auditoría que xa veremos, e nos dá, pois, 419.000 euros máis eses 2.500 da auditoría. Aplicamos os custos indirectos, vale? Que o 25% de todo o anterior menos as subcontratacións, se supónse que os gastos de luz, agua, demás, nesa análise de mostras o fallo terceiro, non o temos nós, co cual restamos esa parte. E aquí hai unha novidade con respecto ao séptimo programa Marco, porque o tema de servizos menores, de catering, publicacións e tal, non se consideran subcontratacións, co cual sí poden levar custos indirectos.
restamos únicamente, aparte da subcontracción gorda das análises externas, ¿vale? E calculamos os custos indirectos, que dan pois 92.250 máis 500, que son da parte da auditoría, que ainda non sabemos se podemos ou non podemos metelo, ¿no? Temos o total do presuposto, por lo tanto, 419.000 máis os custos directos, máis, perdón, máis os overheads, máis o que ten que ver coa auditoría, e danos, pois, 511.250 máis 3.000, que é o custo da auditoría, máis os overheads da auditoría, ¿no? Entón, estamos nun proxecto de investigación e innovación, temos un 100% de financiamento, o cual temos 100%, 511.250, máis os 3.000 da auditoría, realmente chegamos ao mínimo para hacer auditoría, danos a subvención do 100%. Na sección de innovación temos 100% se somos non-profit e 70% se somos profit, ¿no? Se somos profit, este 70% dos custos directos de 419.000 non chega ao mínimo de auditoría e non temos que meter a parte da auditoría, ¿vale? Bueno, é un exemplo moito número, pero logo, como está a diapositiva, é fácil de seguir. Eu xa rematei, máis ou menos, un pouco pasado.